Agora sí, xa vos vexo. Moi boa tarde a todas e a todos os que estades neste Teatro Colón e máis os que estades aí nas vosas casas, no voso lar, a seguirnos cómodamente instalados. Son as 7:32 desta tarde e unha hora ideal para comezar a degustar e a gozar o vivo deste concerto final da 13ª edición do concurso Fran Pérez Narf para grupos e artistas musicais que convoca e promove a Deputación da Coruña. Dá justo vervos aí sentados nas butacas, ocupando butacas, dá justo tamén ver artistas que imos ver esta noite tamén ocupando o palco, os técnicos e as técnicas facendo posible que esta noite sexa perfecta no musical. Unha alegría ver, en definitiva, que esta pandemia non acabou con nós, coa cultura. Eu creo que aínda nos fixo un poquinho máis fortes e con moitas máis ganas de seguir turrando. Eu non tiven a sorte de coñecer persoalmente a Fran Pérez Narf, pero estou plenamente convencida que el tamén celebraría moitísimo vervos aí, sentados e sentadas, e recibindo esas ganas e esa enerxía que mandades os que estades no lar, como dicíamos, seguindo esta gala, este concerto final o quente. Tamén estou convencida de que Fran Pérez Narf, este músico que lle dá nome aos premios nos últimos anos e que nos xunta a todos e a todas aquí esta tarde-noite no Teatro Colón, celebraría a panoplia de estilos musicais que van pasar hoxe por este palco, diferentes xeitos de sentir e de a Tandub, a Secho e Sleepy Spice. Músicos e músicas que chegan desde diversos puntos da xeografía galega, da Galiza, ou mesmo fora dela, e que conforman unha serie de propostas musicais que van desde a autoedición ata o máis mainstream. E precisamente, esa foi a gasolina que moveu sempre a maquinaria de Fran Pérez Narf. Engraxaba nela a base de mesturar, de experimentar, de tender pontes musicais, especialmente coa lusofonía e con África, unha maquinaria profesional e a vital que deixou de funcionar o 15 de novembro do ano 2016. Tiña 48 anos, pero unha maquinaria coa que teceu tamén música con amigos e amigas para quentarnos a alma. Todos sabemos da súa impronta en Nicho Barullo, nos Quenindiola, na Psicofónica de Conxo, pero tamén desa música que facía xunto con outros cómplices, amigos e amigas como Uxía ou Narf Trío, e tamén de toda a música que compuxo para o audiovisual, para o teatro. Non esquezamos que el foi unha das fundadoras desa sala eterna e maravillosa que é a Sala NASA. Mais penso que o máis importante de todo o que concentraba Narf nel foi a súa xenerosidade. Colaboraba con todo e con todos. Así é que todo o que semeou, pois segue agora a día de hoxe, e esperemos que durante moitos anos máis, segue a dar os seus froitos. El seguirá a ser, como sempre, e foi inspiración para moitos músicos e para moitas músicas. Seguro que algo del hai nas inquedanzas de toda esta música, de todos estes proxectos unipersonais e grupos que hoxe van pasar por este palco. Como dicíamos, el foi un dos bos e dos xenerosos, tanto na súa trayectoria persoal como na súa trayectoria profesional. E falando de bos e xenerosos, hoxe, aquí no Teatro Colón, nun curruncho por aí agochado, está un tamén dos bos e xenerosos que acompañou a Narf durante a súa carreira. Vai estar esta noite con nós tamén Xavier Bello, amigo e profesional que traballou xunto a Narf poñendo música ás súas imaxes. Iredes vendo nesta pantalla de aquí pois as súas ilustracións que el vai ir creando con todo o que lle provoque o que estará a pasar en riba deste palco. Delicia visual e calor para a nosa alma e tamén para o noso corazón. E xa vedes que puxemos
Todas as cartas en riba da mesa, pero aínda temos un as así escondido, agochado aí na manga. Teremos hoxe artista convidado. Gozaremos de grande amor, é un músico, un mozo que se algo nos provoca son moitas ganas de bailar. Eu non sei se o teatro, debido ás normas COVID, que todos respetamos, que estamos aquí acatando, se deixarán bailar aquí no teatro, pero que sí é seguro é que con grande amor, e aínda que non nos poidamos mover aquí, imos bailar por dentro, e os que estedes nas casas, pois seguro que teredes a oportunidade de convertir ese salón nun pequeno torreiro da festa. E ben, co xogo xa destapado, comenzamos este concerto final. E facémolo coa primeira finalista desta noite. Ela chámase Elba, unha artista compostelana, cuxo proxecto musical andou carreiros moi diversos até chegar ao que esta noite imos escoitar e ver. Porque Elba non só é música, senón tamén estética. A súa proposta musical bota a andar en solitario no ano 2019 co single Heart en ese primeiro traballo, ademais de interpretar, tamén compón e tamén produce. No 2020, o pasado ano, presenta o seu segundo single, Natural Magic, da man do selo discográfico La Melona. En este ano lanza o seu tema Todo Guai, que nos fai reflexionar sobre o que acontece nas xeracións contemporáneas. Moi boas noites, Elba. Boas noites. Que tal, como estás? Moi ben. Sí? Nervios ningún, non? Bueno, un pouquiño, sí, verdad? Pois nada, imos acudilos, imos falar un anaquiño e despois gozaremos da música do proxecto de Elba. Bueno, a min gustaríame empezar a comentar, falábamos agora dese tema Todo Guai que sacaches recientemente e que fala da saúde mental, non? Sí. Moito se fala, non, ultimamente, a raíz tamén da pandemia e todo o que agromou con esa pandemia da saúde mental. E máis logo de vir ti personalmente dunha crise persoal que tamén reflictes nese tema. Sí. Fala do desencanto, da ansiedade que envolve a sociedade, a túa xeración, este tema? Sí, e tamén quero como facer ver que eso existe, que como que as enfermedades mentais non se fala delas tan abertamente como doutras. Sí, sí, sen tabúes. Sí. Sí, non? É que é bo, non? Hai que mostrar e poñerlle nome ás cousas que pasan para ser conscientes delas. Sí. Sí, non? Bueno, escoitaremos ese tema esta noite. Imos falar agora da túa trayectoria. Do Orfeón nos aterra ata o pop. Como foi esa viaxe musical ata chegar ao que és hoxe? Bueno, a min a música sempre me gustou moito. Creo que fui recollendo un pouco de toda a música que me gustou toda a miña vida. Ao ir ao conservatorio tamén, pero tamén gustaba o pop, o rock, entón fui como mezclando un pouco todo. E aí chegou a esta proposta musical que hoxe vamos vir aquí. Graduada en canto lírico, violín polo Conservatorio de Santiago de Compostela, despois de escoitarte, porque eu escoiteite, é evidente que ti, Elba, non desbotas para nada o aprendido, se podemos decirlo así, nun contexto máis ríxido como é o conservatorio, senón que o incorporas ao teu proxecto, non? Como casas, como fas conxugar iso? Pois, a mellor, engadíndolle elementos a pezas máis clásicas como sintetizadores, que a min gustame moito. Sí, facendo como arranxiños a obras clásicas con cousas máis modernas. Xogas moito, non? Sí. Préstache xogar. Sí, non? Xa se nota, xa se nota. Bueno, tes 3 singles editados. Para cando un álbum, Elba? Pois a verdade que xa teño grabado. Ai, que me dis? Isto que é unha primicia? Estamos descubrindo algo aquí novo ou que? Sí, cando este rematado salirá non moito tempo. Temos que esperar moito ou non? Pois aínda non
non che sei dicir, pero non moito. Non moito, non? Bueno, pois aí estaremos agardando, así que sen querelo, queridos e queridas, temos unha primicia hoxe de Elba que xa ten o seu álbum xa aí casi a punto de sair. Bueno, pois Elba, o palco é todo teu para facernos sentir coa tua música cousas ben fortes e amosar o teu potencial, o que fixo que esteas hoxe nesta gran final. Moitas gracias. Moitísimas grazas, Elba, con todos vos. Gracias. Gracias.
playing the game. Everybody's playing the game, and I'm the one who's falling apart. No, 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 right. Happy Princess got down fever. Every day's pain and deliver. I sing, everybody hurt. Happy Princess got down fever. Can be I can be alone. Only fall apart. Everyone's the same. I fall apart. They would play the game only when it hurts, only when it hurts. Maybe I'm a lot of mistakes. Maybe I'm a lot of mistakes. Now you should be falling apart. Now you should be falling apart. Everybody's playing the game. Everybody's playing the game. And I'm the one who's falling apart. No, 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 right. Happy Princess got done. Every day's pain and deliver. I sing, everybody hurt. Happy Princess got done a fever. Can be I can be alone. Only fall apart. Everyone's the same. Eyes all apart. Eyes all apart. They would play the game only when it hurts. Only when it Happy Princess got done a fever. Happy Princess got done a fever beat. Happy Princess got done a fever. Happy Princess got done a fever beat. Everyone's the same. Eyes all apart. Eyes all apart. They would play the game only when it hurts, only when it hurts. Everyone's the same. Eyes all apart, eyes all apart. They would play the game only when it hurts, only when it hurts. Moitas gracias a todos por estar hoxe aquí. A seguinte chamase Pure. Yeah.
gracias. Bueno, vamos ir xa a rematar. Con un tema que se chama Todo Guai. Espero que vos guste moito. La vida, el tiempo, todo me da igual. Si me preguntan, digo que todo guay. Porque hoy se termina. Porque hoy digo todo guay. Digo todo guay, digo todo guay, digo todo guay, digo todo guay, que todo está guay. Que el momento, lo que vivimos fue un sueño. Nadie sabe en verdad lo que siento. La vida, el tiempo, todo me da igual. Si me preguntan, digo que todo guay. Porque hoy ser tralina. Porque hoy digo todo guay. Muchas gracias. Que digo eu que para empezar non está nada mal, non si? Pois aí estaba, esta a nosa primeira finalista desta grande noite, na gran final dos premios NARF, Elba.
Aproveito este momento de cambio para agradecer. Existe unha páxina web que supoño que todos coñeceredes, que se chama premionarf.galf, no que se concentra toda a información deste concurso, deste premio, e tamén todo o que deu de sí a traxectoria profesional de Fran Pérez Narf. Vídeos, fotografías de todas as súas épocas ilustran e enchen esa páxina. Desde aquí temos que agradecer a todos e a todas aquelas que cederon esas fotografías, todo ese material para encher esa páxina e para que nos vexamos como foi esa traxectoria e podamos ir a ese contido todo reunido nun mesmo sitio. Así que moitísimas grazas a toda a xente que colaborou desinteresadamente para que esta páxina sexa unha realidade. E agora, mentras se cambia o escenario, xa o ano pasado se fixo, e a nos gustanos moito seguir con isto, que se vexa movimento no palco, como se cambian os trebellos, os instrumentos, como os técnicos, que son unha parte fundamental, unha peza fundamental en todo o que atinxe a música, como fan o seu traballo e como posibilitan que o vindeiro grupo, o que está xa por entrar, teña a súa actuación ao 100% e que todo sexa óptimo. Entón, eu son moito de pedir aplausos porque nos alimentámonos os que estamos en riba do palco con aplausos e a nosa gasolina, así que pediría un aplauso para os técnicos e as técnicas que fan o seu traballo maravillosamente. E na casa tamén aplaudan, na casa. Señores técnicos, salgan, por favor, non me deixen así. Aí estamos. Bueno, agora, mentras, como dicíamos, se cambia xilmente o escenario para a próxima actuación, imos desfrutar do segundo finalista desta noite, unha agrupación, unha banda, chamase Peña, e forman este conxunto musical Toño Magariños, Rubén Abad e Elena Vázquez, guitarra acústica, guitarra eléctrica e violín. Do pop máis electrónico, máis sintético e unipersoal que nos ofrecía Elba, pasamos agora a un trío que construe melodías pop partindo da raíz, do noso. Peña lanzou neste 2021 o longa duración Carreiro, pero xa o pasado ano e de xeito autoditado lanzaran Fórmula EP. Así que Toño, non sei se aínda está trebellando aí no chan, non? Un segundiño, di el, nos damoslle un segundo para que acomode o seu instrumento de traballo, para que aquele todo, para empezármonos a falar con eles. Non sei que tal esta primeira aproximación a este concurso. Ben ou non? Non escoito nada. Ai, que ben, sí, señor, estades aí, non? Vale. E na casa que non hai feedback, non recibo ese feedback da casa, pero supoño que estaredes aí ben, non? Acomodados. Son as 8:04, é unha boa hora para ter un aperitivo. Café non, así non sei, un gin tónico, un porto tónico, non sei, un algo aí para tomarlle mentras escoitamos e bailamos boa música. E agora sí, parece que xa está Toño. Sí, non, Toño? Pois nada. Pois imoslle facer unhas preguntiñas para coñecer un pouco máis este proxecto musical. Vos os tres vides de outras formacións musicais como Cro, Unicornibot, Diola ou Trilitrate. Como se dá a oportunidade, Toño, de argallar esta conxunción tan poderosa? Bueno, hola, que tal? Conseguímoslo, estamos sentados. Ben, como se deu? Bueno, realmente coñecémonos, aparte deses proxectos, nos coñecémonos personalmente por outros proxectos comuns, como a Orquesta Metamovida, e somos colegas, e realmente xa facía uns anos que viñamos colaborando en proxectos que estaban fora deses proxectos que comentas, e, bueno, eran cosas un pouco máis informais, e algún proxecto como Marrones Burócratas, que era un rollo máis informal, digamos. Bueno, pero di o de Marróns Burócratas, que a min chamoume moito a atención como argallaches ese proxecto, non? É dicir, ti grababas un disco e despois facías solamente un concerto ou algo así. Sí, era un pouco derivado así de, bueno, unha tontería. Como que unha tontería, non? Sí, facíamos un disco e un concerto cada ano e aí quedaba o... E aí quedaba? E aí quedaba o rollo. Sí, era como unha idea de facer un montón e ao final fixemos 3 ou 4 solo, non? Pero bueno, aí quedou.
E despois un día, pois, dixemos, mira, se isto mola, quedamos tal, pois vamos facer un grupo de verdad e esas cousas. E ata aquí. E ata aquí. Sí. Todo ben, os tres? Ben, moi ben. Home, no disco soa maravillosamente ben, Que guai, soades que guai. moi así que vos entendedes. Así que supoño que despois iso trascenderá tamén a vosa relación, non, persoal, que Sí, a tamén é verdad que- importante, non, a hora de facer estas cousas. Sí, a verdad que estamos moi contentos co resultado do disco e creo que reflexa bastante ben o que nos intentamos, vaya. Bueno, digo conxunción poderosa, decía, porque a súa música conta, e xa escoitaredes se non coñecedes a peña, cunhas melodías moi coidadas e cunhas letras, uns textos brillantes. Supoño que estes son os alicerces, non, primordiais deste proxecto, alén da vosa sinxeleza, non? Isto é a base, esas voces, Sí, sí, realmente buscábamos introducir, a parte dos elementos armónicos instrumentais, pois tamén un pouco pois a facer esa masa de voces e un pouco aproveitar iso porque realmente a idea era facer con moi poucas cousas, facer unha cousa que ocupara moito espazo e realmente o das voces damoslle moita importancia porque creemos que bueno, porque nos mola moito pois, o espazo que colle iso e, bueno, todo o servizo sempre das cancións, claro. Bueno, xa escoitaredes vos, pero eu cando escoitei a música que fai Peña, eu o que pensei foi, Dios, non deixan nada o azar, é dicir, todo é protagonista, non hai nada secundario aquí nestes temas. Bueno, sí, tratamos de pulilos e darlles voltas. O confinamento axuda a iso. Ah, sí? Eu xa non quixen falar moito do confinamento, Sí, porque a parece cousa que lle esa. estamos dando sempre voltas ao mesmo, e agora que parece que estamos saindo un pouco, pois deixei respirar. Pero, bueno, supoño que esa etapa tamén influiría, non, nese traballo. Sí, bueno, a nós particularmente, desde o punto de vista do proxecto, sí que nos axudou a facer as cousas con calma, como sempre queres gravar como que sempre queres levar adiante un proxecto con moito tempo para darlle voltas e facer moitas probas. Nese sentido, pois foi moi satisfactorio, claro. Vos levades xuntos como agrupación, como Peña, canto tempo? Moi pouco. Non? Como 5 ou 6 anos. Guau. Mais ou menos, ata o momento de que empezamos a editar, 5, 4? Non sei, nin idea. Bon, non saben nin eles, así que vamos, non me Ninguén o sinto tan sabe. avergonzada. Pero sí, editando, pues empezamos o ano pasado e aí estamos. Esperamos que se sean os primeiros anos de moitos. Ibache preguntar onde queredes que chegue Peña. Ai, ata que nos deixen, non lle poñemos... Normalmente xa os axentes externos xa che poñen a data. Sí, verdade. Sí. O que ven de fora sempre nos dá unha patada de realidade de decir, epa, Sí. quieto. Sí, eso Si, se encargan eles, es non? la vida, sí. Bueno, pois nada, estades preparados? Sí, Sí? eso que sí. E vos estades preparados? Sí, non? E na casa supoño que tamén, así que adiante cos segundos finalistas desta 13ª edición dos premios NARF. Adiante, o palco é todo voso. Moitas Grazas. Grazas. Estamos afinando. Sí. 1, 2, 3. Lonxe do branco mar, onde se verte o sol, amor te ve unha topar, chega sen avisar, nesta sega estival, onde estamos a empacar, coa mirada fixa
sobre a terra escura que eu mesmo harei. Sobre a terra escura que eu mesmo harei, com a mirada fixa no escuro nesta leira longe do branco onde se verte o sol nascerá, veu-me atopar a morte. Chega sem avisar, sinto-te o meu caro. Hoxe hei de estar a luz, xa podo botar a andar. Hoxe hei de estar alá. Sobre a terra escura que eu mesmo harei, com a mirada fixa no escuro frio. Moitas grazas. Onde te podes agochar para fuxir do mundo gris, cando non podas alentar. Hai un burato xusto aquí. Hai unha
Hame pagar unha esmola, pero quero ser obreiro. Hame pagar unha esmola, pero quero ser obreiro. Non quero vivir das obras do Señor, que é un mentireiro. Primeiro hai que sacar tiquete, despois ir para a mesa. Primeiro hai que sacar tiquete, despois ir para a mesa. Cando esfameas por ti, mellor que non teñas presa. Cando o Señor se fai grande, xunta moito e acumula. Cando o Señor se fai grande, xunta moito e acumula. Para levar tanto carto, fai que falta algunha mula. Para levar tanto carto, fai que falta algunha mula. Cando se apagan as luces na soidade da habitación, o teu corpo e o meu corpo, a noite, a lúa e o sol, nesta nova de pladur, onde foi morrer o tempo, estamos sós. Deixa a persiana subida para que nos lamba o sol. Mañá de ser outro día, o mañá que non chegou, pero os cantares son nosos, cantaremos no sol. Moitas grazas. Vai todo así rapidísimo para nós, polo menos. Pero non quería deixar de agradecer a xente, a xente do concurso, obviamente, o xurado, a xente que nos seleccionou, o resto de bandas, que hai un ambiente moi guai, e a Rosa, que está sufrindo, contando segundo a segundo para que todo saia fantásticamente. Darlle moitas grazas a todo o persoal do teatro e a todo o mundo implicado. E xa remato. Tomamos unha máis e acabamos. Moitas grazas, vale?
Quentou ou non quentou? Vimos de escoitar a Toño, a Rubén e Elena Peña, os segundos finalistas do concurso Fran Pérez Narf para grupos e artistas musicais que promove a Deputación da Coruña. Continuamos con esta soirée musical con máis finalistas que chegan desde outros lugares, pero lembramos, e aí estades tamén gozando ao mesmo tempo que coa música, dos deseños de Xavier Bello, que, como dicíamos nun primeiro momento, amigo e compañeiro de fatigas no traballo, co traballo de Fran Pérez Narf, que se encargaba de poñer esas imaxes a súa música, pois estamos a gozar durante toda esta noite dos seus traballos, dos seus deseños, e tamén lle pido un aplauso moi forte para el. Grazas. E imos agora co terceiro finalista desta noite, unha banda que isto sí que é pura fusión, mestura e que lles confire unha personalidade moi especial. Unha proposta que arrecende así como a canela, a cúrcuma, especies que poden maridar perfectamente, Toño, e se me equivoco, corríxeme, pois cun bo polo de corral ou cun saboroso leite frito, sí ou non? Se o género é bo, vai ben calquera cousa. Se o género é bo, é unha moi boa contestación. Bueno, eles son Tandup. Bueno, as receitas que nos traen hoxe en riba deste palco é unha mestura de música galega con música do norte de África, non si? De Tánger, non? Agora digo quen compoñen esta banda, pero digo eu, como xorde esa maridaxe, non? Norte de África, que un pouco o fío do que facía tamén Narf, non? Tender pontes musicais con África, el coa lusofonía tamén. Contanos. Si, foi un poquinho tamén unha cousa parecida. O noso cantante Abdul de Tánger leva vivindo 20 anos en Ourense e un día nunha jam session que se fai nun bar ali en Ourense, no Ouriense, apareceu co seu instrumento tradicional, o axux, e quedamos todos mirando, e este trebello que é? E isto de que vai? E a partir del descubrimos a música nahua, que é a música dos escravos negros de Marrocos, e a partir de aí vimos que de repente o patrón é como a da muñeira. É moi parecido, a acentuación cambia un pouquiño, máis muñeira bella que muñeira tradicional, digamos, pero podes perfectamente acompañar unha música cos instrumentos da outra e as outra, e deixemos, hai que tirar por aquí a ver onde sai. Acabas de decirlo ti, Toño, non? E tamén un pouco esa viaxe que facía musical que facía Narf, non? Desas conxuncións. É dicir, que hai máis cousas, inda que parece que estamos moi distantes xeográficamente, culturalmente, pero hai moitas máis cousas que nos unen que nos separan, non? Neste caso musicalmente. Moitísimo máis. É que eso, o patrón este da muñeira en África está en todos lados. Madre mía. Na Lúa fixeran un disco a conta desto tamén. Hai moitos anos que era eso, a muñeira. Estamos en todos lados tamén. Tandup son Puncha, Toño Fernández, Román Puga, Quiños Saborido, Antón Couto e Abdul El Gourd. Eles son Tandup. Este ano presentaron o seu primeiro traballo, un EP que leva o título de Wahid. A fusión lingüística tamén é unha das vosas fortalezas, non? Cantades en todo o que se vos poña por diante, galego, inglés, francés, árabe. Cada idioma ten unha sonoridade, ten un sotaque particular, non? E ten, para según que tipo de pasaxe, pois de repente, pois esta en galego quedaba ben, pois esta en francés quedaba chula. Logo tivemos un cantante que era de Senegal, entón tamén metimos un par de frases en wolof, ou árabe, non sei, bueno, o que nos presta no momento é por que non, non? Por que non? Non hai que ter medo a eso. A nada. A nada, sí, señor. E despois tamén algo moi importante é a música como ferramenta combativa, porque vos nas vosas letras tamén contades as vosas cousas de todos os días, pero tamén hai un fondo de concienciación social, non? Falades de problemas tamén que nos atinxen a nós como sociedade, non? Sí, claro, porque ao final os problemas de un acaban, máis agora como está o tema, o problema dun sitio pequeniño a 500 kilómetros, afectanos a nós aquí ao lado. Entonces, realmente estamos todos xuntos nunha pelota moi grande, pero que non deixa de ser a mesma casa para todos. Aquí imos escoitar
Reggae, electrónico, galego, árabe, tamén hai unha fusión aí de estilos, wow, que eso vai ser explosión, non? Iso é un win-win. A non ser que nos guste pasalo ben tocando, disfrutar tocando, e claro, logo se a xente que nos escoita pois lle gusta tamén disfrutar, nos encantados, pero claro, se nos pide o corpo facer unha cumbia ou facer un cacho de trap ou facer un trozo de reggae, pois mentras podamos bailar e montar unha boa festa, o que faga falta. Sí, señor, torreiro de festa, como dixo eu. Bueno, pois imos escoitar xa Tandub. Oye, por certo, unha curiosidade. Eu estuve vendo algunhas publicacións vosas no Facebook que acabades sempre cunha frase ou con dúas palabras que é Saja... Saja Collo. Eso. Que significa? Saja Collo... A ver, pois podría ser como un chimpón, por exemplo, cando acabamos de ensayar ou cando rematas un xantar, pois o que aproveite. Saja Collo, é un agarimo, digamos. Un agarimo. Bueno, pois con moito agarimo recibimos neste palco do Teatro Colón a estes maravillosos músicos que van a encher de recendos do norte de África e tamén da Galiza este palco. Eles son Tandub. Aplaudide! جدي بالله يا سيادي واليوم راني صغير والغربة راني مقاسي ونعاني وغدا راني نولي وراني توحشت اهلي وحبابي وربي راهو علام وصدكم راها بالليالي ونهاري والله ما ننساكم جميع خير كلامي فمي انا درتو الجنب نفسي تعاني سبابي انا هذيك القوام جرت بلادي اليوم ادوق الغربة بسل انتو الدنيا وانتو ما عطيتونا الدار يوم جدي في الله يا سيادي واليوم راني صغير والغربة راني نقاسي ونعاني وغدا راني مولي وراني توحشت اهلي وحبابي وربي راهو علام وصدكم راها في الليالي ونهاري والله ما ننساكم جميع جيتكم ضيف الله جيناكم ضيف الله وجينا ضيف الله
جينا ضيف الله. Bueno, si queréis dar palmas, también podéis, ¿eh? زينة تلطيف الله بالشرف الأولياء دير المزيان ونسيب النية مع الخويا وهذا ديدان ودرناه قصيدة وسمية جينا تلطيف الله بالأولياء. جينا تلطيف الله للشرف الأولياء دير المزيان ومشي بالنية النار خويا هذا ميزان ودرناه قصيدة وسمية جينا تلطيف الله للشرف الأولياء جينا تلطيف الله للشرف الأولياء دير المزيان ومشي بالنية خويا. Gracias. Buenas noches. Oh, ay, todos os órganos do noso corpo vibran nunha frecuencia concreta. Estamos conectados polos sons que nos rodean. Como estamos, Coruña? Vai ben a noite? Yeah, alright. Esto di algo así como son parte do que son, dos sons que soan no meu carón. Son parte do que son, dos sons que soan. Son parte do que son, dos sons que soan no meu carón. Son parte do que son, dos sons que soan. Sí. Eu como a meu pai vou pra carpinteiro. Como que? Clavo no ritmo vem, e da boa xa teño un camión inteiro. Eu como a miña nai valoro a quen quero. Coidoie, dela aprendín a loitar polo meu empeño. Eu tomalo en serio, eu como a miña irmá son che doi atento, vista de arquitecto. Sei imaginar a liña e traducila a texto, delineante do verso. Eu como a miña curmán saen combativo pola terra e o río, amigo. Din que estou guapo calado, mas non o consigo. تجيب القلب نحكي لوالدية وهم نور عيني وبرضاهم راني عامري ما نويت المكتوب يما الحنينة اللي ديما أطفالنا بابا اللي فرش وغطى ديما راني عامري ما تسامحني في هذه الدنيا
Son parte do que son, dos sons que soan o meu carón. الوالدية من Son هذا parte do que son, dos sons que soan. ولا تفهمي أنا ما مفهوم. Son parte do que son, dos sons que soan o meu carón. الوالدية من هذا Son parte do que son, os sons que soan. Ese todos somos sons, estamos controlados e rodeados polos sons que nos rodean. Agora vos vamos a pedir que levastedes as mans ao ar e vos conectedes directamente cos sons que saen do meu compa Román. Queremos ver esas mans ben alto, que se sinta o color do color. Vamos! Do que son, dos sons que soan o meu carón. Son parte do que son, dos sons que soan. الوالدية من هذا Son parte do que son, dos sons que soan o meu carón. Son parte do que son, dos sons que soan. Son parte do que son, dos sons que soan o meu carón. الوالدية من Son هذا parte do que son, dos sons que soan. Son parte do que son, dos sons que soan o meu carón. الوالدية من Son هذا parte do que son, os sons que soan. E vos tamén. Moitas grazas, Coruña. Bueno, boas noites a todas e a todos. Somos Stand Up, estamos encantados de verdade de estar hoxe aquí. Increíble. O primeiro que queremos facer é dar as grazas á organización por facer cousas como estas que nos permiten chegar ata o Teatro Colón. Moitas grazas. O segundo é darlle as grazas a todos os grupos que chegaron ata aquí con nós. Todos grandes, ainda quedan dous, pero va bien a noite, vai ben. E por último, e seguramente por ele un poquinho máis importante ainda, queremos darlle as grazas a Narf pola súa increíble, sentida e inconmensurable música. Estades listos? Quédanos unha, que se acaba o tempo. Sí? Esto vai, Un, dos, واحد جوج ثلاثة أربعة On travaille sur la scène, je veux être la voix que veut donner la joie. Parce que tu poème, un poème tu colores. Lève les mailles et soyez heureux. Así bailo por la vida, siento la libertad. Hacia viaje me eleva. الموسيقى وميزانها منا حروف والوان اللي جمعتنا مع الاخوان تنضب راهو جايب الهجوج والباس والباتيري والجيتار الكترونيك زيان الحاله Así bailo con vida, siento la libertad, hacia viaje me eleva. Music rides my soul. وراح تجري فارقي وبيحياني وبي بيحير كعبالي سيادي يا مالي. يا بالموسيقى راني جاير وبيها سادة قرجة جاير وبيها انا عاشق انا وربي عاشق. Ahora vamos a todo.
La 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 la. When music was my soul. تجي فاروقي بهيا نمتوبي بهيا تحبل سيادي أملي. When music was my soul. يا بالموسيقى راني جايلو بها زلق وجاجالب وبها أنا عاشق أنا وربي عاد. When music was my soul. راح تجي فاروقي وبهيا نمتوبي وبهيا تحبل سيادي أملي. يا بالموسيقى راني جايلو بها صدقة وتجارب وبها أنا عاشق أنا وربي. When music was my soul. One night, one night, one night, Ragamukina manaya mai. Was my soul. Oh night, oh night, oh night. Our reggae's on fire like a lion of Isaiah. To be there to the arms, put up with libertà. People together, people forever like a shadow of a tiger. The ashes of a power. You imagine and did it from heart and soul. Stand up and he's on with them in the pool. They bar a turato with Namus of home. Rahabin and you, Rahabin at home. Muchas gracias, Coruña. Gracias. Zahacoyo. Wow, licor do negro café, Miña nai querida, como vos vai a marcha, Xa vos vexo eu. Bueno. Que tal estades a levar a noite? Ben? Sí? Bueno, de maravilla, xa escoitei aí os aplausos. Eso é un bo sinal. Estamos xa no Ecuador desta gala, quedanos aínda 2 finalistas por escoitar, así que imos xa co cuarto desta noite. É un músico de Dodro, chamase Sergio Castiñeiras, nome artístico Secho. E este verán ven de lanzar o seu segundo traballo, Recuperar. Recuperar, temos que preguntar a él que quixo recuperar con este disco, se é algo que recuperar ou non. Secho, tes xa todo conectado? Pois, aí estamos. Pois sí que recuperar bastantes cousas. O disco era antes da pandemia, pero colleu todo o sentido que a pandemia, non? Porque creo que todos temos que recuperar agora. Pode que nun principio só eu, pero agora xa somos todos. Sí. Entón tira por aí. Sí, tira por aí. Bueno, quero que contes unha cousa moi bonita que me contabas ao principio da tarde que ten relación con Narf, con Fran Pérez, non? E dicíasme ti que ti foches velo tocar moitas veces e que ti vendo tocar a Narf dixeches, isto é a música, isto é o que ten que ser, non? Contanos. Creo que, sí, o sea, máis que a música, o coidar os detalles e, sobre todo, comunicar desa maneira. Creo que é importante. Que un o teña claro, pero saber mostralo e ter coidado todo, hasta o cable que levas e as cousas, para que comunicara ao 100%. Entón, eso sí que me fixei moito nele, que me parece algo increíble. Que nada era secundario tampouco. Non, que el tiña esa maneira de tocar para 15 no concerto que estaba eu que recordo plenamente era no Modus e había 15 ou 20 persoas e ves como yo conta e como yo crees, creo que eso é a música. Sí, señor, esa é a música. Bueno, este disco Recuperar ten colaboracións de luxo. Sí. Contanos. Sí, porque a pandemia dou un pouco eso, non? Que todos nos xuntamos ou nos vimos que o tempo ás veces que non faz cousas que se poden facer e que a pandemia veo como un pouco eso de veña, pois vamos a darlle un punto máis e non levaba colaboracións máis que a de García, que é a primeira que fixen e despois pois acabou vindo Sabela Galván, Guadi Galego, pois unha pasada. Martiño Norieja fixo algo por aí tamén. Sí, non no disco, pero sí que sí, escribimos cousas, sí. Sí, aí hai que despertar a curiosidade. Hai bo feeling. Bueno, Secho,
Vimos de estar aí, wow, arriba, coa música de Secho non imos bailar, non imos, non, xa avisamos que non é así, pero vai dar para reflexionar, porque este disco é para pensar, é para, bueno, o mellor sentides vos algo identificados tamén, así que imos xa deixar a cantar a Secho, gozade con el. Un aplauso, por favor, Secho. Todo e por onde se perde só, para onde vai e por que desaparece o final. Recuperar. Cousas que fan tan mal, recuperar e condenar. Pero que se sabe del, por qué tanto confiar en él, se ninguén o viu e non se sabe de onde saiu, nin se existiu, nin se existiu. Quero preguntar por que isto sempre queda atrás e sen contestar, recuperar. Gracias. As sensacións que temos todos e dos corazóns que marchan sós, de todo que xa pasou, todo que queda, de dar un paseo pola Alameda e do corazón que está máis forte e a dirección que se retorce unha e outra vez.
nada de darse conta que non fai falta e de aprender a velo ben, de observar unha e outra vez e do corazón que está máis forte e a dirección que xa non se retorce tanto esta vez. Recordo aquela vez que te vi falando agora un pouco de ti. É ben diferente, sei que algunhas cousiñas din e outras sempre porque sí. Que apetecía era tan reducido que case non me podía mover eso que eu sempre pensara que era en butaca. E din que algunhas veces por aquí todo é tan feble, todo sae co mesmo medio cando de novo aconteceu. Todas as paredes caeron de golpe, nube vermella que tapa todo e que non deixa, que non se perde, que envexa. Algunhas veces por aquí todo depende de non ou que sí. Grazas, moitas grazas.
gustan as películas de medo, nunca me gustaron. Nin tampouco me gusta esa xente que se queixa demasiado. Non me gusta case nada do que vexo neste último ano. Non me gustan para nada as noticias que se están manipulando. E é que por non gustarme non me gusta case nada. É incrible cada cousas que a min me gustaban. Non me gusta todo o que apunta e non chega a nada, pero sí que me gusta o proceso mentres apuntaba. Non me gusta todo o que se está montando, pode andar enfrontando bandos. Non me gusta en xeral o odio, e menos se é programado. E é que por non gustarme non me gusta case nada. É incrible cada cousas que a min me gustaban. Gusta tampouco a inocencia cando é demasiada, pero sí que confío nas persoas que son un pouco despistadas. Non me gusta que co paso do tempo todo se vaya estragando, nin tampouco me gusta que no tempo un se quede parado. Non me gustan as películas de medo, sempre me asustaron. Bueno, un placer enorme estar hoxe aquí, moi agradecido á organización do premio, todo isto, e estar nominado nos premios que levan o nome de NARF é ben fermoso, vale? Así que presento-vos a Dani Ribeiro na batería, Lois Carlín no baixo, Tomás Porteiro na guitarra eléctrica. Vou a tocar unha canción que fala dunha historia de amor. Non se sabe e non me digas todo o importante das nosas vidas, e non hai nada do que arrepentirse. Eva xa correu diante dos grises. Non se sabe e el bebe viño quixeran atoparse, estar no mesmo sitio, e non hai nada do que arrepentirse. Recordo aquela flor e as voces que insisten. Non se sabe e non me digas aquel amor de aqueles días, e hai voces que asasinan, e días nos que o gris nos contamina. A flor e os ollos tristes, recordo aquela flor e as voces que insisten.
quería correr diante dos grises. El non quería correr diante dos grises. Que bonito. E imos xa co derradeiro finalista, o quinto desta 13ª edición do concurso Fran Pérez Narf para grupos e artistas musicais. E o que imos a gozar a continuación é un proxecto máis urbán, unipersoal, que ven da man de Sleepy Spice. A verdade é que non sabemos moito desta rapaza. Sabemos que a súa música é unha proposta construída desde a autoedición, que o teléfono móvil é a súa ferramenta máis prezada e que protexe a súa identidade desde o anonimato que lle dá a actuar e aparecer públicamente cunha balaclava. En realidade é un misterio, e xa me diredes vos que a que non lle presta o misterio. Así que Sleepy Spice, que está agora entrando no escenario. Hola, Sleepy, que tal? Ai, non hai micro. Foi moi rápido agora. Como quixen darlle así tanta axilidade, non chegamos a tempo. Bueno, aproveitamos para dar as grazas a toda a xente que está facendo posible esta 13ª edición dos premios NARF, darlle tamén as grazas a xente que está nas súas casas aí pegados ao streaming e desfrutando da música, e que imos seguir disfrutando con esta proposta, como decíamos. Hola, Sleepy, agora sí. Boas, que tal? Vale, moi rapidamente, o que acabo de decir eu, teléfono móvil, anonimato, dicíamos que isto é un gran misterio, o mellor non hai máis misterio que actío que che justa é facer este tipo de música que che dá igual desde onde, como e de que xeito, non? Sí, totalmente. Penso que ese é o xeito de facer música DIY, que é o que fago eu, e pois a tope con iso. O da balaclava, iso é recurso creativo, marketing ou simplemente que para ti o fundamental é facer música e o resto é secundario? É de todo un pouco, porque é un elemento super esencial na música urbana e no trap, entón, pois, esa é tamén a miña influencia e, pois, é un xeito de tamén manter un pouco o anonimato. Bueno, unha cousa que empezou como unha experimentación e que agora xa é un proxecto un pouco máis serio porque xa levas editados varios singles. Para cando un traballo máis longo? Pois a verdade non sei se ese é o obxectivo tampouco, non? Os singles son a forma que teño eu de facer o proxecto agora e penso que están funcionando ben e ao mellor algún EP ou algún traballo que teña un pouco máis de fío conector, máis singles sempre. Sempre, non? Bueno, unha cousa xa para finalizar, tes que ter en claro que a túa carreira musical xa pasou de pantalla cando na túa vida xa entran a xogar os featuring. Acabas de facer unha colaboración aí cos Berto, non si? Sí, eso foi super guai, a verdade. Son xente con moito talento e foi moi boa experiencia, a verdade.
Bueno, pois, queridos e queridas, entre as Pussy Riot e Daft Punk chega a este escenario unha das artistas con máis personalidade do panorama galego. Frescura, experimentación, aires urbanos da man de Sleepy Spice. Cousas do directo e de ir aí a todo meter. Ahí vamos. Ya, ya. Sleepy Spice, yeah, yeah. Quiero que me digas lo que piensas. Quiero que quizás lo que pienso. ¿Quién es que estoy sola encerrada? Sé que andas a otro lado del teléfono. Estoy tumbada en la cama imaginando a cara. Y esos ojos que me encantan con las horas que me faltan para perderme en esos labios que me falan por las noites do otro lado la pantalla. No soporto más, tanto tiempo vai pasar. Esa boca ya me tarda, prende o lume, deixa que arda. Quiero que me digas lo que pensas, y quiero que digas lo que pienso. Que me estoy sola enterada, sé que andas do otro lado do teléfono. Bebé, te amo y eu temos conexión, wifi cerebral en la habitación. Póñome a bailar, dice el corazón, imos perrear ata o 2022. Chama tua nai, chama o teu avó, di que vas ficar aquí o meu caro. Póñome a bailar, dice el corazón, quédate máis eu pra sempre no teu colchón. E non o soporto máis, canto tempo vai pasar. Esa boca xa me tarda, prende o lume, deixa que arda. Quiero que me digas o que pensas, te quero que digas o que eu penso. Dime que estoy sola encerrada, sé que andas a otro lado del teléfono. Quiero que me digas lo que piensas, quiero que digas lo que pienso. Dime que estoy sola encerrada, sé que andas a otro lado del teléfono. Quiero que me digas lo que piensas, quiero que digas lo que pienso. Dime que estoy sola encerrada, sé que andas a otro lado do teléfono. Gracias. Outra noite máis metida no Instagram pra ver o que faz, onde é que vas. Mas vou fingir que me dá igual, que estou
só pra ver se contestabas. Sinto-me un pouco stalker. Ata abrín o puto Snapchat para ver se con filtro cambiaba la tua cara. Xa non contestas as stories, diz que perdeche o móvil, mas eu sei que non. Vironte con outra pola rúa, diz que era non madura, porque segues a falar de min. Xa non contestas as stories, xa non contestas as stories. Outro DM máis que non vas contestar. Ata a próxima lua nunha noite de verán, na que estea soa na cama acariciando o teu can. Vai me chegar un text que diga hey, nin que estás en liña, maldeiche 20 emojis só pra ver se contestabas. Tome un pouco stalker. Ata abrín o puto Snapchat para ver se con filtro cambiaba la tua. Xa non contestas as stories, diz que perdeche o móvil, mas eu sei que non. Vironte con outra pola rúa, diz que ela non madura, porque segues a falar de min. Xa non contestas as stories, xa non contestas as stories. Ra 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 ra. Outra noite máis, mirando o teu perfil. Outra noite máis, soñando que desta vez me vas facer feliz. Xa non contestas as stories, diz que perdeche o móvil, mas eu sei que non. Vironte con outra pola rúa, diz que ela non madura, porque segues a falar de min. Xa non contestas as stories, xa non contestas as stories. Ra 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 ra. Moitísimas grazas. Moitas grazas a todos e todas por vir hoxe. Bueno, dende aquí un aplauso moi forte ao resto dos participantes e as súas actuacións. E tamén agradecerlle a toda... Teño autotune posto, non me dixestes nada. Agradecerlle a toda a producción, a toda a organización do concurso. Aí vai, isto é Yo me dejo. Ya, ya. Sleepy Spice, yeah, yeah. Baby, yo me dejo. Ella está puesta para salir, saben lo que hoy se va a venir. Por el día me habla inocente, pero por la noche es algo diferente. Deja de mirarme tanto si no quieren nada conmigo, que a veces soy mala, tengo mi corazoncito. Deja de mirarme tanto si no quieren nada conmigo, que a veces soy mala, tengo mi corazoncito. Baby, yo me dejo, baby, yo me dejo. Sabe que me gusta, hace lo que no dejo, y lo que traemos pa' ti es solo un juego. Pero yo me dejo, baby, yo me dejo. Yo sé que no me conviene,
me tiene loca tirándome a diario. Yo sé lo que quiere. Joderme es su hobby, así se entretiene. Deja de mirarme tanto si no quieres nada conmigo. Que a veces soy mala, tengo mi corazoncito. Deja de mirarme tanto si no quieres nada conmigo. Que a veces soy mala, tengo mi corazoncito. Baby, yo me dejo, baby, yo me dejo. Sabe que me gusta, hace lo que no debo. Y lo que traemos a ti es solo un juego. Pero yo me dejo, baby, yo me dejo hacer. Pero me mareas más que la noria de la vez. Baby, me dejo llevar. Yo sé cuando me toca, yo me pongo mal. Yo me dejo, baby, yo me dejo. Sabe que me gusta hacer lo que no debo. Y lo que traemos pa' ti es solo un juego. Pero yo me dejo, baby, yo me dejo. Baby, yo me dejo. Baby, sabe que me gusta así. Y lo que traemos. Pero yo me dejo, baby, yo me dejo. Yo. Quiero ver ¿A a todo quién el no le va a mundo gustar cantar un más. imperio romano del siglo I? ¿A quién no le va a gustar? ¡Vamos, Coruña! ¿A quién no le va a gustar un imperio romano del siglo I? ¿A quién no le va a gustar? ¿A quién no le va a gustar un imperio romano del siglo I? ¿A quién no le va a gustar? Eu xa avisei. Esas palmas. Amor, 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 amor. Eu xa avisei, teño de mano corpos. Mano hecho merda sin ningún esfuerzo. Xogas conmigo agora, pra mí estás muerto. Non quero saber máis nada de ti, ni de calquera outro. Xa topei a saída, xa curei todas as feridas. Consello pras amigas, non deixes que ninguén te foda a vida e dille amor, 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 amor. Estás a falar caneta do cerrador. Teña na valla na lingua e na bolsa de Dios. Xa sei que o meu corpo crea adicción. Chegou a hora, xa podes buscar rehabilitación. Xa topei a saída, xa curei todas as feridas. Consello pras amigas, non deixes que ninguén te foda a vida e dille amor, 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 amor. Non teño tempo pra perdelo cunha bicha. Amor, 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 amor,
favor, agora. Grazas, Coruña. Bueno, a mí moloume o do autotune este, A ver, que me poñan un pouco de autotune aquí tamén para falar. Bueno, pois con Sleepy Spice rematamos a primeira parte deste concurso. Fran Pérez Narf, de artistas e grupos musicais que promove a Deputación da Coruña coa finalidade de difundir, apoiar e promocionar grupos e artistas musicais das diferentes comarcas e localidades galegas. Tamén coa finalidade, iso sempre, de lembrar e difundir socialmente a figura de Fran Pérez Narf, que desde o 2017 estes premios levan o seu nome. Escoitamos xa a Elba, a Peña, con cuidado, non vos mancar, Tandup, Secho e a Sleepy Spice. E agora toca que o xurado delibere. En esta edición o xurado está formado por Uxía, cantora, produtora, fabricante de ideas, directora de festivais e auténtica plataforma musical en sí mesma. María Yáñez, directora de 20 e xornalista cultural, Pepe Cuña, divulgador e crítico musical, responsável dunha das webs máis destacadas da música galega, Ábrete de orellas. Carlos Crespo, un dos xornalistas musicais máis destacados do país, e por último Teresa Cuíñas, xornalista de televisión e colaboradora de Rock Deluxe. Así que, un aplauso para eles, para elas. Teñen un traballo ben difícil agora, a bola queda no seu tellado. Bueno, mentras se reúne o xurado a deliberar para ubicar as 5 posicións destes 5 finalistas, porque todos van levar premio, pero gañar solamente pode gañar un, o noso artista convidado agora mesmo fará que pasedes todas e todos vós, os que estades aquí e tamén os que estades na casa, un rato ben divertido e movido, porque estou segurísima que arrancaredes a bailar con el. E digo eu que aproveitedes ben o tempo porque son solamente 15 minutos deste artista invitado. O artista convidado desta volta é... Aí está, un aplauso para Grande Amore! Grande Amore, Nuno, sacou este ano o seu álbum de debut de título homónimo. A ver, Nuno, Grande Amore, din da túa música, cito, abro comiñas, son 9 cancións de calado post-punk electrónicas e industriais que definen un artista rexenerador da escena rock-pop galega máis underground. Uau, como che queda o corpo, Nuno? Canta responsabilidade en tan só 2 frases. Sí, pero iso é mentira todo. É todo mentira, non? É que con iso non podes vivir. Claro, iso é para vender, é como... da Coca-Cola Cero e cousas así, sabes? Está guai, jolín, emociona lelo, pero non... Pero mira o que di aquí, rexenerador da escena rock-pop de Galiza, do país. Como se pudiera poñer o mellor alicatador de baños de Europa ou calquera outra cousa. Bueno, a ver, agora... Iba a decir en serio, non, pero seguindo tamén coa retranca e xa falando tamén de cosas serias, como está a ser o 2021 para Grande Amore? Moi bon, a verdad. Sí que, bueno, eu de por si son moi pesimista sempre me parece que cando vou sacar alguna canción, ou neste caso un disco, que non vai escoitar naide, que non vai gustar naide. E bueno, si que escoito a alguén, creo que sí que lle gustou a alguén, houve moitos concertos, a verdade, moitos máis dos que esperaba, e moi ben. Ben, non? Bueno, vale, pois nada, imos a saltarnos as parasancas e escoitar a Nuno. Queridas e queridos, preparadevos para pasar por unha experiencia fácil e divertente. Preparadevos para sumersirvos nas melodías post-punk, bailables e oitenteiras de Nuno García Pico. Grande Amore! Acabando o día e agora é cando estou tranquilo, agora é cando vexo claro, o tempo foi feito para gastalo e si gasto eu meu
veces que o tomei en serio non me gustou moito. E igual que me río de todo o que vexo, un día vou me rir a acordarme desto, desta pena que a veces teño, desta pena que a veces teño, que non me deixa estar triste, ni me deixa estar contento. Esta pena que a veces teño, esta pena que a veces teño. Hai xente que nunca se raya e que nunca vai rayarse. Por exemplo, o tipo este, mira que mítico, e ven cos amigos, veño falarme, veño se rindo, non o tío, sigues igual, tú sempre estuveches loco. Sigues se rindo, esperan que conteste, que hostia lle digo, faigo un chiste de pixos e marcho, e quedanse rindo. Conto yo a Dani e rimonos deles, pero así coas coñas, o resto da noite non penso noutra cousa, teño que calmarme para non darlle de comer a esta pena que a veces teño. Sempre lle digo que si a todo, e pome tan contento ir a sitios chungos, con este corazón que non me colle no peito, as cousas que faigo me van jodermo. Sempre lle digo que si a todo, e pome tan contento ir a sitios chungos, con este corazón que non me colle no peito. Esta pena que a veces teño, esta pena que a veces teño, esta pena que a veces teño. Sempre lle digo que si a todo, e pome tan contento ir a sitios chungos, con este corazón que non me colle no peito, as cousas que faigo me van jodermo. Sempre lle digo que si a todo, e pome tan contento ir a sitios chungos, con este corazón que non me colle no peito. Esta pena que a veces teño, esta pena que a veces teño, esta pena que a veces teño, que non me deixa estar triste, ni me deixa estar contento. Esta pena que a veces teño, que non me deixa estar triste, ni me deixa estar contento. Esta pena que a veces teño, esta pena que a veces teño. Sempre quero vir, e cando estou aquí solo quero marchar. Jódeme marchar, por se perdo algo e logo máis que contar. Ei, que pasa aquí? Que guapo estás, onde van os demais? Que ilusión me fai volverte ver, xa nunca podes quedar. Temos moito de que falar, por eso sempre acaba igual. Canto tempo vémonos no baño, pasan estes vémonos no baño. Non yo digo a naide, todo é tan raro, botote de menos, vémonos no baño. Oi, etiquetal, a veces estou moi ben, a veces sigo igual. Quero lle falar, pero non así, nos damos pa algo máis. Vai ser mellor vernos dentro dun osano
éramos máis calmados. Foi moi divertido, non cambiaría nada, pero nada é pa sempre. E agora xa me cansa e non lle sei dicir que xa non quero ser así. Canto tempo vémonos no baño, pasar vémonos no baño. Todo é distinto, faiseme tan raro, botote de menos. Vémonos no baño, vémonos no baño, vémonos no baño. Ainda queres verme, vémonos no baño. Solo un cacho, queres verme, vémonos no baño. Vale, pa o que ven agora vai facer falta a vosa axuda. Se podedes dar palmas máis ou menos ao mesmo ritmo que a min e repetir o que eu cante, que vades dar feito se eu cantado eu, quer dicir. Somos tipos que cantan boleros. O que quero non o teño, que teño non o quero. E penso que a veces vivo e non vivo. Pero no día que non fun contigo aquel garito, que debía ser o máster porque xusto que la noite estaba jodido. Esas mierdas pásame bastante. A mí non o pico o último romántico. A veces penso que debo ser tonto, pero conto con que un día vai a cambiar. E que en vez de estar pensando en papar, que ben estaría agora papando. Esto é o mellor que escoitache este ano, porque sabes que che gusta e encima sona raro. Con uno mundo nuno, e
mellor que escoitache este ano, porque sabes que che gustou e encima son tan raro. Mundo nuno, é difícil imitalo. Un pouco máis do xusto xa sería demasiado. Animado sempre a peña aunque me caen fatal. Mundo nuno é máis complexo do que podes pensar. Cando teño mil opcións e non sei ben que facer, teño sorte se andan cerca Dani e Xosé. Gracias. A canción que ven agora é a última. Seguro que o xurado xa reflexionou con esta banda sonora tan para reflexionar. Gracias a todo o mundo, a Javi, a Pachi, a Rosa, a Rocío, a Nieves, bueno, creo que estou dicindo todo o mundo, a Tandab, a Secho, a Peña, a Sleepy Spice e a Elba. Vale, guai, a tope. Nada, que gracias a todos por vir, que a tope, que pa diante. Gracias. Falando de cousas.
Fácil e divertente. Chegou o momento de anunciar a decisión tomada polo xurado desta 13ª edición do concurso Fran Pérez Narf. Durante a actuación de Grande Amore, o xurado formado por María Yáñez, Teresa Cuíñas, Uxía Senlle, Carlos Crespo e Pepe Cuña deliberou e chegou a decisión que vos imos comunicar de seguido. Fará a entrega dos premios Xurxo Couto, deputado provincial de Cultura da Deputación da Coruña. Por favor, Xurxo. E antes de dar paso a esa lista definitiva dos premiados e facer entrega dos premios, Xurxo vai nos brindar unhas palabras. Grazas. Unhas palabras breves, porque estamos todos desexando saber o resultado xa desas votacións e quen gaña, aínda que teño que decirvos que gañe quen gaña aquí, xa gañaron todos, porque todos vimos o nivelazo que temos nos grupos do noso país. Evidentemente, os grupos que chegan á final teñen todos gran calidade, pero aquí demostrouse hoxe que os grupos galegos de música teñen futuro, cada un deles na súa especialidade. Vimos culturas diferentes, estilos diferentes, pero todos englobados na nosa música, na nosa cultura. Pola miña parte nada máis, darvos as boas tardes e noites que aínda non volas dei e espero vervos na próxima edición de Narf. E agora, si xa... Agora xa non facemos esperar máis nin a vos, nin os que estades na casa, nin tampouco os participantes para dar ese veredicto final. Imos do quinto ao primeiro, vale? Así que imos xa co quinto clasificado desta noite. Ese premio, quinto lugar, é para Sleepy Spice. Un aplauso. Grazas. Cuarto clasificado desta noite, Secho. Terceiro clasificado, Elba. Agora quedan somente dous, aí esa... quen será o primeiro, quen será o segundo. Inda que dicindo xa o segundo, o primeiro vai quedar en evidencia, despois anunciaremos a bombo e platillo, con chirimías tamén. Así que, segundo clasificado desta noite, Tandup. E ainda así, imos anuncialo con bombo e platillo. Primeiro clasificado, gañador desta 13ª edición do concurso Fran Pérez Narf Peña. Parabéns a todos e a todas. Gañadores son todos, pero teñamos que establecer un baremo e unha lista, así que, pero todos eles e todas elas, gañadoras, como decía aquí o noso deputado. Pois nada, rematamos xa, grazas aos técnicos e as técnicas, as bandas e os músicos por se adaptaren aos tempos e os protocolos anti-Covid, grazas a Xavier Bello por ilustrar desde o seu bo facer, xenerosidade e tamén todo o amor a música e a Fran Pérez Narf esta noite, grazas, sobre todo, a vos os de aquí e a vos os da Colá por estar e vivir xunto a nós toda a maxia que aconteceu en riba deste palco do Teatro Colón. Grazas tamén, precisamente, ao persoal do teatro polas facilidades dadas e a todo o equipo da Deputación, producción, coordinación, por estar en pendentes de todos e de todo. E sempre cun gran sorriso. E xa para acabar, como cantaba Narf, lá no fundo da miña alma viaxeira tiña un lugar para ti, un bo lugar para ti, eu vim para encontrarte. Encontrámonos
nos concertos, nos seráns, nos torreiros das festas, naqueles lugares todos onde haxa música. Moi boa noite, saúde, e roubándolle unha frase final da miña querida compañeira Belén Regueira que presentou o ano pasado, música para todos. Veña, ata o ano que ven. Chao. If you wanted to happen, baby, hold fast and believe. You can make it happen, baby. You can be where you please. All you gotta do is try, then try once again, then try a few more times, then try after then. When I was a little girl, raised on no Philly streets, I'd hear my people say, ghetto is all there'd be. But my mommy will